Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Bebé a bordo. Xa non podo correr máis. Cal destes apampados me pode botar unha man. Por que botache xeado de centeo na ola a presión, Stevie? Quería facer xeado de centeo afumado. Esa receita é unha bomba. Diga. O que? Unha sorpresa inesquecible. Agora mesmo baixo. Chamaron ao timbre e botaron a correr. Condenados galopíns. Osmar, de onde sacaches iso? Stevie, é un bebé. É feo como o demo. Parece un boneco deses dos bebés monstruosos. E logo que esperabas? Ti tamén terías esa cara se te rexeitasen os teus pais. A ti rexeitante de cote e non és tan feo como a él. Se nos fixamos ben. Cala a boca, Stevie. Este bebé o que necesita é atención. No mundo hai dúas clases de pans, Osmar. Os que saben cuidar dos bebés e os que se comportan como se fosen bebés. Neste caso tes toda a razón, Stevie. A quen quero enganar? Nin sequera dou cuidado de ti, canto máis dun bebé. Queres parar quieto? Non, non quero. E ti és medio parvo. Se non estivese aquí, andaría por aí atracando bancos. Só pido un pouco de cariño. Atención, señoras e señores, interrompemos a emisión. Últimas noticias, escándalo en Vila Almorzo. O delincuente Galletini fuxiu da prisión da illa de Almatraz. É moi perigoso. Non pode ser certo! O que? Aparece un bebé na nosa porta cando anda ceibo un delincuente. Imos ter que coidar deste pequerrecho. Vixío mentres vou comprar unhas cousas. Xa me está roubando protagonismo, cousa fea. Stevie, que fas? Provolonderson arrinca e acode ao aspirante. Monserela vai acabar esmiuzado. É un masacre de boliños e baguettes. Sí! Que é todo isto? Combates de loita libre e fareliños? En que estabas pensando? Non sei en que estaba pensando. Apostei 100 bolocos por Monsterela. Ese Provolonderson é unha trituradora cereal. De onde sacaches ese cachifallo? Quería aforrar cartos. Atopeino no contedor de lixo que está fora. Non paguei un patacón. Aí che vai a multa por coller cousas do contedor de lixo sen permiso previo. Que pases un bo día, ostentoso. Son Osmar, señor Max. Bull, Stevie, o bebé leva todo o día sen comer. Imos ir ao pan noso de cada día. Non, que ali non hai menú infantil. Imos falar coa persoa que sabe máis de nenos neste edificio. Hola, señora Brioche. Verá, estou cuidando deste bebé e necesito axuda. Digo eu, por casualidade non estaría vostede disposta... Oh, que bonitiño, Deixa este pequecho comigo. Criei 5 fillos, 12 netos e 23 bisnetos. Mesmo escribín un libro sobre iso que foi un bestseller. Utilizano varios exércitos de todo o mundo. Non me toques, arpía bella e noxenta.
Estás feito un mal falado, meniño, pero non te preocupes que lle vou aprender un par de cousas a este tunante. Perdoe, señora Brioche, pero é que me gustaría darlle unha educación máis moderna. Eu só necesito axuda para que coma. Para que coma? Pois agarda un intre. Sempre gardo algo por se hai unha urxencia. Dalle unha cullerada destas vitaminas. Vanlle facer moito ben a esta cousiña bonita. É un regaliño da túa nova aboa. Esa cousa atufa como a sola do meu zapato. Se soubese ben, non sería unha menciña. Anda, pequerrecho, abre esa boca túa. Se non a abres, o tío Osmar avisará a señora Brioche. Mira, engoliuno todo. Xa verás como recupera o apetito. Eu pensaba que habería que cambiarlle o cueiro. Iso xa non se leva, home. Os bebés de hoxe son xa autónomos, límpanse sós, como os fornos. Pero como non o pensei antes? Seguro que Josi ten mancos nenos. E aproveitarei a ocasión para demostrarlle que son un tipo bondadoso e considerado, ademais. É certo, as mulleres tolean polos homes con bebés, aínda que certamente adoitan ser homes e bebés guapos. ¡Qué bonito! Estás vendendo bonacos a domicilio, non? Toleo por eles, pero o caso é que este é ben feo. Non, Josi, son eu, Osmar, o teu veciño do apartamento 303. Estou coidando deste neniño encantador. Non sei se nos podes botar unha man coa comida do neno. Claro que podo! Que coincidencia! Sabes que eu tamén fun cativa unha vez. Pero era a túa nai a que che preparaba a comida, non? Agora que o penso, estou eu aquí, estás ti, tamén está o bebé, podíamos coidar del xuntos. Meu rei, queda aquí quietiño sen moverte mentres che fago algo de comer. Pero primeiro, o máis importante, hai que mellorar ese aspecto. ¡Ah! Mi madriña, que monte de pelo! Ten a pele esfarelada, chea de grans e puntos negros. Oh, está que dá noxo. Non é a pel dun bebé. Sei que neste edificio só hai aluados. Teño que sair daqui como sexa. Non, non, non. A onde crees que vas, criaturiña? Esta é unha manteiga hidratante con vitaminas, pós de talcos refrescantes despois, tamén loción tonificante, fretamos ben, limpamos e ala! Xa está! Estupendo! Como che gusta moito escapar, picariño, voute poñer nun sitio no que non poidas correr perigo ningún. Vaya, mira que dá traballo coidar dun cativo. Debín queimar unha morea de calorías. Estou suando. Vai moita calor, non? Temos que refrescar o cuarto. A que sí, pequechiño? Non. Meu pobre pequirrichiño, viñeches ti soiño ata a cociña. Botabas de menos a tía Josi. Xa case tes feita a comida. Ai, cando cociño deixo a cociña feita un cortello. Pero, non, eu non... Ai, non! Pero onde se meteu agora ese besbello? Pero que é o que fago na cociña? Ai, estou no meu cuarto sequera. Acouga, farelo, que vas facer un carreiro na alfombra se segues arriba e abaixo. É que xa hai varias horas que o deixei na de Josi. Sí, pero que lle pode pasar? Josi é unha moza moi coidadosa, moi responsable e intelixente. Non, espera, esa é Lucy. Hola, ves amañá a televisión? Non, Josi, non. Son os... tanto ten. Onde está o cativo? Ai, sí! O cativo aquel, por suposto. Desapareceu. Pero que dis? É un bebé, como ia desaparecer? Meu panadeiro bendito, non pode ser certo. Era moi novo. Tiña toda a vida por diante. ¡Sacádeme de aquí! Pero, de onde ven esa voz? Ah, da neveira. Levo varias horas oíndoa, pero se non lle fas caso, para.
Yo, si non oíches que chamaba pedindo auxilio. Pensei que era un alimento estragado, máis nada. Non viches aquela película, A lasaña asasina? Pero que medo pasei! Vaya, por culpa de Xosi pillou unha catarreira. Meteuno na neveira. Por que non queres que te visite? Pasa unha cousa, estou cuidando dun bebé que... Xo sei, contoume todo o asunto a señorita Brioche. Traioche a solución, un can de compañía para o teu bebé. Un can enorme cun bebé, non será perigoso? Osmar, tranquilo, é un can moi ben adestrado, o máis seguro para os bebés. Onde está? Descansando no cuarto. Veña, capitán, vai aló xogar co teu novo amiguiño. Daquela é seguro. Osmar é un can policía. Traballaba seguindo o rastro dos fuxitivos, pero xa se xubilou. E agora coida dos nenos e tamén dos anciáns. Polo gran panadeiro, que lle poñan un bozo a ese can! Policía! Policía! Ele é da policía, neno. Réndome, entrégome. Non son ningún bebé, son un delincuente fuxitivo. Perségueme a policía. Pensabas que poderías fuxir? Vas botar moito tempo no caldeiro, Galetini. Grazas a xente. Lévenme a unha prisión de máxima seguridade. Métanme nunha cela de illamento. Calquera cousa con tal de perder de vista para sempre estes maníacos. Bo traballo, Farelo. O problema está resolto. Vou botar de menos o traballo que daba. É agradable ter de quen coidar. Couga, para iso estou aquí. Por certo, vai ver como está a cociña. Puxen a ola a presión. Estou mellorando esa receita do xeado de centeo afumado. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.